es un alumno del Centro Público Integrado Plurilingüe Virxe da Cela. Pero como es un nombre tan longo, todos le llamamos o Colegio do Xestal. Allí es donde íbamos a estudiar las nenas y nenos de Bixoa y Monfero, pero también van algunos de Pilarmayor, de Paderne, de Aranga y de muchos sitios. Greliño, deja de laricar que vas a llegar tarde. Xa vou, mamá. Hola, eu son a Biza, a mamá de Greliño. Cando era nena, eu tamén fun ao colexo do Xestal. Nunca esquecerei esa época. Pasámolo moi ben e aprendemos moito. Lembro que daquela éramos moitas nenas e nenos, pero había un que me gustaba máis que os outros. Xa estás contando outra vez a mesma historia. Pero era tan bonita. Non si, meu amor. Claro que sí, Ruriña, pero apura o ti tamén chegarás tarde. Hola, eu son Grelo, o papá de Greliño. Tamén eu fun de neno ao cole do Xestal. Foi ali onde me ensinaron as primeiras letras e as primeiras contas. Tamén foi onde coñecín a Naviza. Agora mandamos ali o noso fillo. Xa está un listo, papá. Tes todo na mochila? Sí, papá, deixeina preparada onte a noite. Quédense conmigo. Eu non, que me toca facer cousas na casa. Pois eu saio agora mesmo para o traballo. Papá, non te importa levar o neno á parada do bus? Claro que non, filla. Vente, Greliño, hoxe ves comigo. Ben, pero prométeme que me contarás unha das túas historias polo camiño. Claro que sí, meu rei. Hola, eu son o señor Nabo, o avó de Greliño. Non interrumpas, eu non fun á escola do Xestal, que naqueles tempos aínda non había. Pero en canto a abriron, xa mandei a miña filla. Ela foi unha das primeiras en ir. En fin, ela é o meu xenro, que daquela aínda non era xenro nin nada, pero xa se vía vir a cousa. Vamos, avó, que vou perder o bus. Agora, levo o meu neto e estamos todos moi contentos, porque na escola do Xestal non só lle ensinan a ler e a sumar, senón tamén o máis importante de todo, a ser persoa e a saber andar polo mundo. Sí. Que tal é un conto? Ata logo, avó. Xa estou desexando chegar ao colexio. Hoxe temos unha actividade super chula de Monfero Solidario.